Acompañada do alcalde Santiago Freire, a conselleira de Infraestruturas e Mobilidade, Etel Vázquez, achegouse á Vila Noiesa para supervisar o inicio das obras da nova glorieta no cruce da Barquiña e tamén a mellora da travesía na C550 ata Alameda. A actuación, cun orzamento de máis dun millón de euros, deberá estar rematada no próximo verán. É unha actuación que ademais desta rotonda, pois tamén actuaremos ao longo da travesía ata Alameda de Noia, actuando en 1,3 kilómetros, reordeando toda a sección transversal da estrada, mellorando pois, o firme, renovando todas as beiras rúas, tamén renovando que a señalización, o balizamento, e, polo tanto, bueno, unha posta en valor de toda a travesía. A conselleira aproveitou tamén a súa visita a Noia para destacar o compromiso do goberno galego coas necesidades do municipio, reflectido no proxecto de orzamentos para o 2023. No que se inclúen obras tan importantes como as da mellora da depuradora de augas residuais e tamén a do abastecemento de auga. E hai unha partida concreta para o abastecemento de Noia, no que estamos pois xa ultimando o proxecto construtivo que nos está levando un tempo, pero certo que estamos avanzando nese proxecto que ten unha partida orzamentaria concreta e tamén unha actuación importante polo que supón para a ría de Noia, para todos os profesionais do mar, que bueno, pois unha partida orzamentaria concreta para a mellora da depuración, mellora da depuradora en Noia, máis de 2 millóns de euros para esta actuación, na que estamos tamén ultimando o proxecto e a nosa previsión é pois licitar o proxecto, as obras deste proxecto a finais deste ano. Un aspecto este o do compromiso da Xunta co investimento no municipio, que agradeceu o alcalde Santiago Freire. Darlles gracias á conselleira por esta visita e por avanzarnos información sobre a execución desta obra, a maiores do evidente compromiso inversor que está mantendo ao longo dos últimos tempos ca nosa localidade, non son nas que se están materializando agora mesmo, como é esta glorieta, esta travesía ata Alameda de Noia, con un investimento de en torno a 1.200.000 euros, senón outra realizada recientemente, como é a propia reforma de Ponte Nafonso ou a propia Ponte de Ceilán, que se están executando tamén na actualidade.